Pablo? Vamos chamades. Bueno, eso que eu presentei, pero foi así rápido. Como vos chamamos? Eu son Rosario. Eu Antonio. Eu abuelo Juan. No meu cole tiñámoslo unha escuela no pueblo, en cada pueblo había unha escuela. Claro, en Romeo tamén había. Creiro os nenos do pueblo, eu sabía algún pueblo de alrededor que non. ¿Rotasteis en el cole? Sí, sí, porque éramos moitos pequenos e un profesor solo. E a maioría dos días iban os papás buscarnos para botar as ovellas. Se pode vir o pequeno botar as ovellas. Había... Eu sí, Sí, ó. a mí gustaba ir ao colegio, por eso hoxe tamén viñe. Con tanta edad, mira. O colégio estava no sí, pero non nos deixaban ir. Iban ao colegio todos os días? Íbamos cando cuadraba. Que todos os días igual non podíamos ir que Había que íamos traballar. que ir cas vacas. Aí eu non tiña ningún. Non os terían. Unhas remolachas ou unhas nabos. Non había Barbies, non? Facía unha muñeca de trapos. Depois venían os papás, porque estupeábamos. E eu facía un carro de nabo con rodas de nabo. Cas vacas ou cas ovellas ou con eso... Facíades algo, xogabades? A que? E que Bueno, facían? non xogaríamos, teríamos que mirar de que non foran o do veciño. Sí, outros xogábamos a billarda, que nos xuntábamos nos tantos pastores. Ai, eso sí. Todos por mesmo prato, todo o mundo. Era un pau como un bastón pequeniño e outro pau así de largo. Pois poñámoslo na terra e que dar nunha puntapé que se levantara e despois tratarlle co bastón para tomar lejos. Claro. Parecido tamén era o juego da cocha, non? Como era da coches? Había un agujero grande e un pau largo que tiña así unha volta. E levábase unha cousa redonda para metelo, o que o metese, pudese meter no hueco. E se ganaba. Pero onde estaban dous facéndose a contra, non? Tamén aprendíamos a bailar cando nos xuntábamos. Éramos dous irmãos, o meu irmão que era maior que a mí. Cando íbamos cas vacas facíamos gaitas de castañeiro cando era na primavera. En unha ocasión pudo comprar el un punteiro dunha gaita e con aquel punteiro. De feito eu marchaballe con el, depois cando viña había bronca. Gustaba, non? Gustaba. Bueno, pero eu o que podo dicir era que eran grandes músicos, Non, músicos E min gustábame moito bailar cando tocaban eles. Pois estaban eles había festa. Facíades vos as gaitas? No, despois eran con instrumentos. pero era para aprender. Como as fixeste? sí, despois xa mañamos unha gaita e un clarinete, algo de percusión, O tambor a bombo. como non había outros, pois tiñan que... Sí, despois atrás xa... Tú non falas nada dos músicos de Romeo. Si te acordas? Acordo. E non será que Juan algo dices músicos? Andu. Tens que dicir que tocaban moi ben, que eran moi bons. Tocaban de día e de noite, todo o que se quería. A muller, Hombre, calla. e a base de non había autobús, había a base. E poñamos no entroido. Pois iso xa é máis complicado. No entroido tamén nos vestiamos, quero dicir, pois daquela maneira que, sendo chavales, que as nenas vestíanse de nenos e os nenos vestíamonos de nenas. Tiñamos unha carauta
íbamos así un pouco disfrazados, aparexados, ou sea, un neno con unha nena, e despois se había un que fose maior e fose máis atrevido, pois eligiámolo pre-ferro, que tiña que levar un bastón grande, de forma xardo, se conocedes esa planta. Abaixo limpio e arriba con un pouco de cousas desas, e ese era o que nos defendía a nós. Iba solo, apartaba así as personas, e que nada nos fixese daño, nin nos tocase. Nos bailábamos en parexa. E podíamos levar a cara tapada ou ir pintados, pero daquela non había pintura. Eu podemos dicir como facíamos a pintura para nos disfrazar. Entonces non había cociñas de leña, cociñas así económicas, sabedes? Eran unhas cociñas que estaban abaixo na terra, e facías o lume, despois poñías a pota, e a pota tiñías, o lume tiñías, despois nós mollábamos un poquinho as mãos pouco, e tocábamos já aquela pota que estaba toda negra, e íbamos e botábamos o primeiro que chegase, e quedaba todo negro. Negro, aforrábamos a carauta, ai carauta, así de princesas non íbamos, de blancas, nin cousas desas. Íbamos así un pouco con a roupa un pouco usada, máis ben bella, sabedes o que vos quero dicir? E o que levábamos as nenas sempre unha falda moi larga. Si, eso si. E dilles con cando vais polos camiños, cando alumabais, con que traías para alumar? Eso, corríamos un truido, tamén se dicía que se corría, facías un pouquiño de lume, e sin un camiño, e despois, claro, iso xa é máis difícil de vos dicir, para vos dicir como temos que preparar as cousas para facer un truido, porque é unha planta. É unha planta que poñemos, e que preparamos, que despois facemos unhas manelicas que se lles toca algo e arde. E tamén corremos uns tras dos outros, ou sea, sempre imos as mulleres en contra e os homens en contra, claro. E os homens poden máis, sempre podían máis. Pero levábamos aquela maneliña, que poñíamos lume, e os homens botábamos ya lá aquí no cuello. E eles podían non la botar eso por baixo da falda, non la botábamos larga, e as mulleres sempre fomos un poquinho máis picas. Sí, esa eran as estopas. As estopas. Pero se queren que lles digamos como se fai nas estopas, non sabemos. Era do liño, claro, É unha planta pequeniña, como se fora, que sei, moi pequeniña. E sembras. Despois sale e de aí faise moitas cousas. Faise todas as telas de liño, todas, faise moitas obras deso. Pero tamén se fai, tamén se fixo eso para correr o vento. Primeiro arrancas. Despois quítase a semilla que se dice a liñaza. Non, pero espera, que non me acordo agora do... Rípiase. Rípiase a planta. Quítase o que ten na punta e quedase co de atrás. Despois, mazas. Sacas o sol e ali mazase, que é como unha tabuela cuadrada, e leva un mango, ese un pouco torcido, que aí os homens dan golpes hasta que está moi blendiño, moi machacado. Eso chamase mazar. Mazar o liño, que iso fai nos homens. Primeiro métese na auga. Bueno, pero xa o quero facer un pouco máis corto. Querido corto. Eso xa me acordo. Despois, claro, mazas, e despois hai unha mesa que ten dous buracos que leva un pau, unha tabla moi limpiña, moi bonita en cada sitio. E poñense dúas mulleres, unha dun lado e a outra do outro, e fainlle así. Despois de mazalo, tascan. E iso que dices, paus que van, chamanse o tasco. O primeiro é o ripio, despois é o tascón. Despois é o... Primeiro é o ripio, despois é o de mazar.
Despois é o de tascar. Ali de tascar, pois xa o preparamos para pre-correr o entroido. Ai, sí, claro. E vamos a eso. Sí, O demais é outra cousa. Como cambiou a paisaxe do Caular desde que era pequeno ata agora? Pois sí que cambiou. Antes traballábamos moito que botábamos o centeno, tiñamos que traballar para poñer o centeno, que é o pan, e recollelo, agora xa non. Agora xa non lo trae a panadeira á porta. E xa cambiamos. E o centeno sembrábase no mundo. E non vos lo comía o xabarín? Non había... Daquela non había xabarí, porque os cazadores había poucos, pero aquí sí que mataban o xabarí. Pero pregúntale a este señor, xa verás, que te dice que non había xabarí. Antes había moitos lobos. Lobos? Sí, lobos, sí. Pero xabarís non. E osos? Os osos dicen que hai, pero non corren. E que podíais matar os lobos? Sí, porque mandaban cas cabras a cos... Subían as ovellas, As ovellas ya levaban a escopeta e mataban. E a os lobos non atacan a persoas. teñenlle medo? Se vos lo dicen é mentira, porque o lobo as personas non atacan. Non, teña medo. O lobo non ataca a persoa. Aquí tamén se falou dese animal que dixen eu que non vimos. Dicen que anda por aí, que non me vin, ojalá que non me vin. O oso. O oso. Pois por aí non anda. Non sei. É unha época hubo. É unha época. Hai quen dicen que foron aos albares a tirar cas colmenas. Sí, antes sabía eso. Sí, dicen que van aos albares onde hai as colmenas. Podes falar dos brindos? Ai, sí. Que son? Sí, sabemos que son brindos. Que son? Pois é cando se casa unha parexa nun pueblo, que hai uns chicos que dicen que van berindar, que lles berindan, para que, por exemplo, berindan dicíndolles que son guapos ou que cualquier cosa, que pasen unha buena compañía, e despois eles tiranlles roscas bonitas e paquetes de tabaco, para que coman e fumen. Pero iso é moi majo, Pero era cantando. Se berindan ben, Era cantando. Sí, sí, no, era, por exemplo, os que brindaban estaban fora. E os novios e os que iban á boda estaban dentro. Despois, por unha ventana, pois, brindabanlles desde afora, pero sempre con cousas bonitas. E eles, non serían os novios os que lle lo tiraban, pero serían os que iban de padriños, que eu xa casi non me acordo como son as bodas. Sabe de algo? Verdade, pero tiraban bueno. Os da boda sempre iban buscar algún brindador que se non tiñan eles aparte, de defender da dentro. Pero E os outros da fora, para lles pedir que antes había o costume de dar tabaco aos da fora. E daquela maneira, uns da fora e outros da dentro, os da fora pedíanlle o tabaco e o brindador dentro, dagábanllelo e así, e ao final salían todos os da boda de repartir tabaco a todos os que había por fora. No, pero Juan, verdad que tamén xa andaban os padriños e os novios polas casas? Sí, antes eu acórdome de alguna boda que No pueblo iban andaban unha lles dando rosca no tabaco. forno e despois ao día seguinte da boda vertían aquelas roscas untadas de mel e repartíanas polas casas. A mellor ainda había festa de boda del outro día. E aquí hai algunhas que nas acordarán da festa. Unha que eran non día. Cando había que un día nunha casa e outro día na outra. Tamén non sabía que se casaban de noite, non se sabía se se casaran ou non. Quedábanse con todo, houve de todo, como en botica. Lucía era. Si tiñades gafas. Pois gafas, É unha pregunta esa. mira cariño, gafas naquela época ao mellor había algunhas persoas que as necesitarían.
pero eu nunca vi un bebé de gafas ni un joven. E vi moita xente maior, así con anos, a maior como son eu hoxe, que ao mellor non vía ben, pero non levaba gafas. Naquela época, cando nós éramos pequenos. Porque agora hai moitos anos que levamos gafas calquera. Pero se necesitan, levan sempre sea de nenos pequenos. Que vos parece? Pero antes, Lucía. En Halloween pedíais por las casas chuches. Se pedíamos chuches. Polas casas cando andaban cantando, pois era cando iban cantando reis, que se vestían de reis. Iban cantando, e si xente non así tan pequeniños como vos, pero maiorciños. E aprendían a cantar os reis, e despois que iban polas portas, levaban os músicos, e dabanlles o viñeiro, ou chorizos, ou huevos, e festexaban despois. Día de Reis. Día de Reis, pero era así entre... Bueno, o mellor non no mesmo pueblo, o mellor igual andaba lá para abaixo. Sí, claro, sí. E era eso, cando... que non pedían, que eles non pedían, pero o que pasa que eles lo daban nas casas.